A Pobra correrá pola diabetes na carreira solidaria en favor da Asociación Anedia. O evento pretende congregar a preto de 300 persoas para recadar fondos e contribuir á loita contra esta enfermidade. A Pobra volve a coller unha nova edición da carreira solidaria Móvete pola Diabetes. É o cuarto ano dun evento que pretende recadar fondos para a Asociación Anedia, axudando ademais a financiar o campamento de verán para cativos con esta doenza. Que ten dúas finalidades, unha informar sobre diabetes e outra recaudar fondos para o campamento de verán dos rapaces e rapazas con diabetes, que celebramos todos os anos. Ademais, este ano o campamento celebrarase no Porto do Son, aquí no Barbanza, co cal, temos esa oportunidade que os rapaces de toda Galicia veñan e disfruten da nosa comunidade. A carreira, unha vez máis, faise na tarde e noite, para que non haya problemas co calor, e a xente pode disfrutar dun día de playa tamén aquí na Pobra, dun día de diversión. A carreira desenvolverase o sábado 5 de xullo a partir das 8:30 da tarde e as inscricións permanecerán abertas ata os xoves ás 2 do mediodía. Haberá diferentes percorridos en función da categoría dos corredores, abarcando as idades de sub-6 a sub-23, senior e máster. Desarrollase na rúa Fernández Albor, no Peirao Comercial, sobre un circuito homologado de 1000 metros. A carreira de 1000 metros para sub-14, sub-16 e sub-12 darán unha volta sola, sub-18 en adiante van a dar 3 voltas no circuito homologado. A meta é sempre na Praza Maior. Depois na categoría de pequenos, durante o circuito hai unhas partes para facer un corte. Os pequenos sub-6 fan 250 metros, sub-8 400 metros e sub-10 sobre unha distancia de 600 metros. Trátase dunha proba cun máximo de 3 km e apta para todos os corredores, federados e amateur. Dende o Concello animan aos veciños da Pobra e da contorna a participar nesta cita solidaria. Un evento deportivo tamén que ten ese componente social que se está convertindo nun clásico destas datas no Concello. Como ben vaise celebrar este sábado, eu simplemente dicir que como toda actividade deportiva que aquí se queira desenvolver sempre vai ter o apoio do Concello, máis neste caso que además ten un componente solidario, pois aquí a idea é que participe toda a ciudadanía posible, xa sean deportistas federados propiamente dita, algúns que non somos federados, como por exemplo son eu, que vou participar este ano, que estuve preparándome durante o ano para poder aguantar os 3 km.